hay en un país multicolor, una belleña baixo sol, es muy famosa en un lugar, a bella mal dispuesta a ayudar. Alegre boa era nuestra amiga Maya, a riquiña doce a bella Maya. Maya boa sin cesar, no se mundo no hay mal, no hay problema que no solucione Maya. A fe de ella doce a bella Maya. Jerónimo Cucempés. Se soubes o que debo facer? Quen é? Ten moi boa pinta, pero non sei. Como? Non o como? Deixo ou levo? É o Cempés. Sí, non, sí, fago. Ou non o fago? Ai, agora que atopei algo tan saboroso, non sei que facer con el. O mellor convénme guardalo na despensa para o inverno. Ai, que mal cando un non sabe o que facer. Xa sei. Vou votar se o debo levar ou non. Pés, escoitádeme ben. Imos votar. Atención, pés. Erguedevos os que queirades comer e se manxar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Está ben. Agora erguedevos os que esteades en contra, ou sexa, os que decidades non comelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 2 abstencións. Oh, non, son os 2 que teñen reuma. E que vou facer agora? Non o sei, 7 a favor e 7 en contra. Ainda non o sei como, ou é mellor que o deixe. Non o sei. Ai, é un verdadeiro problema. Se me puidas axudar alguén, ou a mellor se o miro desde preto, outra vez e volvo a coller o cheiro. Hola, Cempés. Sí, dime. Son Maya. Ainda non nos coñecemos, pero coñecín outro Cempés antes que a ti. A familia é moi grande. Eu son... Dígolle como me chamo ou non? Ai... Cempés, tes un problema, verdade? Sí, sí, poderíase chamar así. Teño un problema extraordinariamente grave. Queresme axudar? Digo, porque debes ter algunha razón para falarme, ou mellor, queresme axudar? Ointe murmurar eso, quería saber o que estabas facendo. Pois non sei se creercho. Ben, de todos os xeitos, voume presentar. Son un Cempés da clase nobre. Chámome Xerónimo. Ben, pois, gustaríame saber en que estabas pensando cando cheguei, xemónimo. Non é xemónimo, é Xerónimo. Ai, perdón, Xerónimo. Vou che dar unha explicación, amiguinha. Trátase diso que ves aí. Estou pensando se comelo ou non. Claro que non sei se me gustará ou non. E tampouco sei se é algo que se poida comer ou non. E se me sentará ben ou non. E se o como non sei se o sei ou non. A min pareceme unha orella enrolada. Iso importa moito. A cuestión é, se é o que eu penso que é, e se o debo comer. Non é unha iruga precisamente, pero é moi gracioso. Pero agora non sei se estaba aí por casualidade ou para que o comese eu. Mira, non te entendo.
Eu, cando atopo unha flor, non penso se debo probar o pole ou non. Pero a mellor os xerrónimos... Un, dous, tres, un, dous, tres, un, dous, tres... Pois sí, iso gustaríame. Ou se cadra, non? É o que me pasa sempre. Penso e penso. Debo ou non debo. Quero ou non quero. E antes de que me aclaren aquilo que debía ou quería, xa desapareceu. Sempre necesito algún tempo para tomar unha decisión. A ver, ao mellor non sempre necesito tempo para tomar unha decisión. Un, dous, tres, un, dous, tres... E pregúntome se durante unha conversación é mellor que un fale consigo mesmo ou que cale. Os meus pés pásalle lo mesmo que a min, tampouco saben cara a onde ir, se para co ou para aló, non pode un confiar en nada. E agora que teño moita fame, teño que procurar algo para comer. Un, dous, tres, un, dous, tres, máis a modo á dereita, máis a modo así, así, está ben. Un, dous, tres, un, dous, tres... Ai, ese cansoume co seu un, dous, tres, un, dous, tres. Vou dormir de seguida. Un, dous, tres, resiste, resiste, conseguirá lo Xerónimo. Non hai que desistir nunca, Xerónimo, non desistas nunca, aínda que custe traballo, hai que seguir. Bos días, que estás facendo, Xerónimo? Me estou turrando da corda comigo mesmo, como ves. Sigue, sigue. Que cousa? Resiste, resiste. Teños... ¡Bravo, Xerónimo, bravo! ¡Vencerálo de seguida! ¡Sigue, sigue, sigue! ¡Tengo que conseguir! ¡Es un xogo moi divertido, Xerónimo! Non estou xogando, filliña. Fago estes exercicios todas as mañás para combater a reuma, entendes? Que é a reuma? Son dores, Maia, unhas dores terribles. Pódeche doer en calquera parte. A min doen os pés. Podes mos mallar un pouco cunha pola? Ah, con moito gusto. Vou buscar unha. Ou sexa, que queres que che dea unha malleira, verdade? Claro que che doerá un pouco. Iso non importa, filliña. Podes me zoupar con máis forza. Vale. Oh, que lle pasa a este? Atopaches un. Ese é un dos meus pés malos. Así que era ese. Outro. Sí, sí. Fai poco, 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 poco. Ese doeme moito. Moitísimo, pero non hai xeito de que mellore. Xa fun varias veces ao médico da fraga. Aquí o tens que intentar todo, Xerónimo. Probaches algunha vez metendo os pés en auga fría e quente? Non me parece unha mala idea. Non sei, pero a mellor poñense os pés aínda moitísimo peor. Eu probaría cuns calcetins quentes. Sí, creo que iso iría ben. Pero se cadra non, que non sabe, filliña. Quero dicir que se o frío é bo, a calor sería mala para isto. E viceversa. Ai, cantas dúbidas. Pois eu probaría as dúas cousas. Como que as dúas? Primeiro mételos en auga fría e se non notas alivio, pas uns calcetins quentes. Si, home, próbao. Mira, o meu amigo Willy sabe moitos refráns e agora diría, non hai que duvidar, hai que actuar. Que, Xerónimo, faiche ben? Pois non o sei, só noto a friaxe. E agora imos probar con calor. Iso está ben. Ai, que ben. Así saberás o que che fai ben, se o frío ou a calor.
Sí, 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 sí. Veña, veña, vale, ya está bien de tanto cambiar. O un mejor o un no mejor. ¿Qué? ¿Qué tal te encuentras? ¿Ainda te siguen doendo los pies? Veña, tienes que saber si ainda te doen los pies. Pon atención, si quedas ahí quieto, seguro que no vas a notar nada. Tienes que caminar un poco, ¿entiendes, Jerónimo? ¿Crees que sí? Mira, ocórreseme una cosa, fai cualquier movimiento con los pies. Toca una melodía. Puede hacer eso en un mundo entero. Es un hombre orquesta completo. Sí, sí. No penses que es tan maravilloso, mi amiguinha. Si tocase algo, soaría así aproximadamente. Soaría así aproximadamente. Quizás un poco fuerte, pero bonito. No, no, Maya. Es mejor dejarlo de música. Una enfermedad así no se cura tan fácilmente como ti pensas, filliña. Y además, cada cosa tiene dos lados. Eso ya sabemos, quiero decir que es muy listo. Pero indo y vindo constantemente no has llegado a ningures. Eso es verdad, Maya. Los parvos tienen menos dificultades con eso. Pero un zempés educado como a mí piensa las cosas una y otra vez. Y después ten tantas opiniones como a pés. Por ejemplo, estoy me preguntando continuamente por qué me volviches ver hoxe a mañá. Claro que podría ser pura casualidad, pero también podría haber alguna otra razón. Estoy aquí porque es amigo meu. ¿Sono? Son amigo teu de verdad, son amigo teu. Y eso da paso a pregunta siguiente. ¿Por qué son amigo teu? O mejor dito, ¿por qué es amiga miña? ¿Qué pregunta más parva? ¿Por qué me agrada? Caramba, Jerónimo, no es un tipo fácil. Ahora voy a comer algo. No acabáramos las nuestras preguntas. No, no, hoxe ya hubo preguntas de abondo. Qué confusa estoy. Pues só me queda a pregunta de si fue una parvada o si fue algo inteligente, porque te inicié en los meus pensamientos. Ay, señor. Pues ya llegamos al problema siguiente. Logo teño que reconhecer que é moi raro, moi, moi raro. Nunca me pasara unha cousa así. Por que será? Que pasa, Willy? Ai, Maya, chegas no momento oportuno. Estou matinando sobre algo moi importante. Ti matinando? Willy, non pode ser. Acábome de decatar de que esta flor non ten pole ningún.
De verdade que non hai pole dentro. Va que quedas apampada, verdade? A que ti tampouco sabías que había flores en pole. Nin sequera a señorita Cassandra nos aprendeu unha cousa así. É verdade. Pues está claro que a mí nunca se me ocorrería pensar que hai flores en pole. Pero se esta flor de aquí non o ten, cheguei á conclusión de que realmente poden existir flores en mel. Ai, que cacho! Ai, non podo aguantar máis. Que risa! Ai, non aguanto máis! Non aguanto máis! Por que te ríes desa maneira? O que hai que oír nesta vida? Por casualidade oín os pensamentos filosóficos de Willy. E claro, tiven que rir. Willy, wow! Se tanta risa che dá, é porque sabe a resposta á pregunta de Willy. É moi feo rirse dos demais cando non o sabe un mesmo, oiches? Silencio. Claro que sei a resposta á pregunta, que barbada. Ainda que vos pareza increíble, existen flores en mel ou sen pole. Pero se a flor non ten mel, non irá onda ela ningunha abella, e se non van as abellas, non quedará fecundada. Vaya, vedes, iso é o vento. Moitas veces o vento fai o que non fan as abellas. Védelo. O vento move as plantas dun lado a outro e o pole cae dos recipientes que o contenen. Daquela voa polo aire e así chega ata os pistilos e quedan fecundadas as flores. As flores podense apañar sen vos. Existen moitas flores así? Sí, bastantes. E non vos necesitan porque a súa polinización se fai a través do vento. Ai, sí. Pareceme moi amable por parte do vento, así as abellas non teremos tanto traballo. É certo. De todos os xeitos hai bastante. Grazas por contares, Nolo. Dallas grazas a Willy. ¿Eh? Willy duvidaba sobre a posibilidade de que puidesen existir flores en mel. Iso fixome moita graza. Foi polo que tivemos esta conversación. Que tiña dúbidas. Agora entendo a Xerónimo. Ter dúbidas non é cousa mala. Claro. Se non tivésemos dúbidas sobre as cousas, ninguén se molestaría en pensar nelas e ninguén inventaría nada novo. Nunca. Voullo dicir. Ei, que pasa, Mai? A onde vas agora? Teño que buscar o meu amigo Xerónimo. Que é ese Xerónimo? Como se chame? Ui, eu sempre pensei que era teu amigo. É un cempés e ten reumatismo. E iso que é? Xa cho explicarei. Teñolle que dicir canto antes que ten razón ao pensar tanto as cousas. Enténdelo, Willy. Adeus. Non entendo nada. Ui, será un insecto raro ese xeroneumatismo ou como sexa. Ui, flipa, oiches iso? Non berres tanto, entendido? Non estou xordo. Se entendiches, podes me dar unha resposta, digo eu. Ten un amigo novo, dixo, un amigo novo. Veña, home, veña. Non terás celos dun cempé reumático. Vouche dar unha idea. Procura unha flor bonita chea de mel e verás o mundo da outra cor, meu amigo. O do mel non está mal, pero procuraré as flores. Non esperarás que a flor veña a buscarte a ti. Ai, ese está facendo os seus exercicios. Un, dous, xa te vin, podes aí. Bos días, Xerónimo. Como vai o teu reumatismo? Mellorou algo ou...? Un, dous. Vaya, pois eu non te vexo moito mellor. Un, dous, déixame tranquilo coa tua alergia. O meu reumatismo importa chun pataco. Coñezo un bo tratamento para ti. Ai, sí, de verdade coñeces un bo remedio. Daquela dimo, non creo que coñezas ningún. Por que non? A min non me podes enganar. Sempre que te pos tan amable, estás planeando algo malo. Iso xa é sabido. Como podes dicir iso? Asegúroche que me preocupa o teu reumatismo. Non me digas, verdade que se che fai a boca auga ao dicilo? Iso, non, equivocaste. O que ves son pingas de suor, saltei demasiado rápido. Ademais, creo que ti, cos teus 50 pares de zapatos, provocaríasme unha indixestión. Que me llores, Xerónimo. Ai, que mágoa, non saiu ben. Ai, xa se foi, non sei que fiar dela. Ai, se os meus pés estivesen en mellores condicións para correr algo máis rápido. Isto vai me levar á tumba algún día. Un, dous. Xerónimo! Quen me chama? Xerónimo, son eu, Maia. Xerónimo, onde estás? Maia, agóchate que ven un paxaro. Ay.
¡Puedes correr con todos los pies! ¡Jerónimo! ¡Jerónimo, oísme! ¡Hola, Jerónimo! ¡Moviches todos los pies! ¡Vino eu! También correron los dos pies con reumatismo. ¿Eh? ¿De verdad? ¿Sabes una cosa, Jerónimo? ¡Ya no tienes reumatismo! ¡Ay! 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 Quizás tenga razón a pequeña, voy a probar. ¡Ay! ¡Maravilloso! ¡Movo todos los pies! ¡Todos los pies trabajan! ¡Adiós, amigo! ¡Ay! ¡Aquí está otra vez ese estorniño! ¡No me vas a coger! ¡Jerónimo, corre más rápido! ¡Yo creo que corro! ¡Corro con todos los pies! ¡Ay, sí! ¡Creías que sí! ¡Volveo a funcionar, Maya! ¡Gracias por decíresmo! ¡A mellor nin me decataba! ¡Y a ti, Lisca! ¡De todos los xeitos non me vas coller! ¡Viva! ¡Viva! ¡Upala! ¡Tataratata! ¡Tataratata! ¡Upala! ¡Uy! ¿Onde estás, Willy? ¡Amado, Flip! ¡Amado! ¡Xa sabes que non podo apurar! Maya está ahí. Imos lle dar una sorpresa. A ver, Maya, imos ver se todos funcionan correctamente. Veña. Veña. Vou. ¡Maravilloso! ¡Maravilloso! ¡Funciona viva, todo otra vez! Viva, ¡teño todos los pesans! ¡Desapareceu mi reumatismo! Viva. ¡Mira para ahí! ¡Mira para ahí! ¡Vaya, toca los pies como las teclas de un piano! ¿Qué te parece, Willy? La próxima historia no será tan divertida como la de hoy, por lo menos para mí. Caio entre los dentes de una planta carnívora. Sí, de una terrible planta carnívora. Las follas pechan samodillo sobre mí. Todos saben que tengo a fuerza de 10 saltones, pero no podía salir de allí. Maya y Willy intentaron ayudarme, pero tampoco pudieron hacer nada. Y como deis ha ido, ya veré desde el próximo episodio.